Hai unha delicadeza azul entre as nosas mans e o seu ventre esvaído. No pouso amable do perdigón extraviado, na trayectoria do chumbo que atravesa o espazo. Algunha vez foi a frecha. O meu bisavó era cego. O meu avó era cego. O meu curmán é cego. Levamos aprendido o noso amor polo tacto. Algúns pásaros emigran cara ao sur. É agosto. Fixamos o interese na punta da lanza, na perfección da simetría menos un. O movimento perfecto dunhas ás minúsculas e fugaces que xogan a caer. Só eles poden espirse no alto, sen perder o equilibrio. Achégate ao cumio e recolle a pluma. Hai unha explosión vermella que nos tingue ollada. Cando falamos da carne, sempre pensamos na derrota da linaxe. A solución pasa por castrar a descendencia. Deus quiso facernos a súa imaxe e semellanza, cegos. Meu avó detestaba as espiñas, meu curmá detesta as espiñas. Eles posúen o tacto da seda. Poderían facer un mapa sen esquecer ningún repouso, coñecen os corpos de levalos nas mans, asumen a súa delicadeza. Meu bisavó chegou do norte. Meu avó non sabía onde quedaba o norte. Meu curmán non sabe hoxe onde está o norte, pero coñecen a migración das aves como a palma da miña man. Hai unha explosión vermella que nos tingue ollada. Había unha nena delicadísima que levaba dúas garzas opostas contra o peito. Ela, que o sabía, narrou con mestría a importancia do indicio e explicounos que a ferida é absolutamente necesaria. A historia tantas veces aprendida. Esperábamos por un paxaro que nos elevara, levounos no seu vértice, guindounos dende o máis alto. Falaremos da arma, non insistiremos na ferida. Collimos un paxaro entre as nosas mans de suor. Tiña pulso, de feito tiña o corazón no pulso, e tiña tamén metralla azul e sangue e dúas égoas grandísimas galopándolle nas tempas. A limpeza da trayectoria, a eficacia, o delito estéril. Podería coller 100.000 pasaros con estas mans de suor e palla e zugarlles o chumbo. Logo, deixalos voar. O meu bisavó chegou do norte subido nun barco. Ninguén lle axudou a baixar. A primeira marca foi nas mans de tanto agarrarse ás cordas. A segunda foi na fronte, de tanta metralla. Meu avó non sabía onde quedaba o norte, meu curmán tampouco. A perfección da simetría menos un, a migración das aves, un paxaro morto perforado por metralla. Agora, quizáis entendas a miña obsesión polo tacto. O meu bisavó era cego, o meu avó quedou cego, o meu curmán é cego, e eu tampouco sei onde queda o norte.